Bos días, amigos. Hoxe, nas miñas lembranzas matinais, quero poñer voz a un poema que Charo Golmar nos regala no número 10 da nosa revista Nós, a xente do redor, e que brillantemente identifica a nosa labor. O poema titúlase Nós. Nós somos fillos do universo, materia estelar, amalgama. Somos latexo de cosmos, terra, aire, lume e auga. Somos seixo e somos lama, onda de escuma na praia. Somos remuiño tornado e suave areixa na fraga. Somos mar, velame e áncora, dorna de barudos brazos. Somos frangulla de pan e compango partillado. Somos lévedo de sonos, miolo de rica petada. Somos enerxía ingrávida, corpórea masa con alma. Somos ágata perlada en cuncha irrisada de nácara. Somos oleiros de arxilas, torneiros de dondas ánforas. Somos vida e somos morte, ave fénix que renace. Somos negrura na noite e raiola de luz alba. Somos afoutos veleiros con ansias de liberdade. Somos sabios eremitas na procura da verdade. Somos caxato de buxo, alento de humanidade. Somos gavelas de estrume e bandadas de paxaros. Somos larada de lume que ensumindo vai cos anos. Somos cinza namorada, charamela no fogar. Somos niño da enramada, xérmolo de flor nimbar. Somos a forza do amor que a vida fai agromar. Somos sutil pincelada, indómita pluma no ar. Nós somos palabra que fluye como un río sobre o val. Gracias, Charo.